Este mozo chámase Diego Fernández. Fixo o segundo de bacharelato no IES Lama das Quendas. Presentouse aos Premios Extraordinarios de Bacharelato de Galicia e acadou provisionalmente a mellor nota galega cun 29,4 sobre 30 posibles. Fixeron os 3 exámenes. Eran un de comentario de texto, que podía ser en galego ou en castelán, e despois un examen de inglés, e por último outra asignatura que podíamos escoller. Eu collín física. En canto ao nivel das probas, houbo algo de todo. O comentario xa fixéramos bastantes no colexio, así que estaba acostumbrado. O de inglés non era moi difícil. O de física sí que tiña unha ou dúas preguntas que foron complicadas, pero, bueno, tampouco era para tanto. Con esta tranquilidade afrontou Diego as probas e do mesmo xeito recibiu a nova de que era o mellor de Galicia. Pois síntome raro porque isto non o esperaba, pero para nada. Eu iba ao examen con a intención de facer o que pudera e a ver que salía. Pero non para ganar nada, vamos. Bueno, cal foi o premio? O premio eran 1000 euros e o primeiro ano matrícula gratis na universidade. Bueno, xa tes todo preparado, que carreira vas facer, contanos un pouco. Vou facer física en Santiago. E, bueno, xa teño buscado o sitio onde vou vivir. Agora toca uns días de descanso. Diego acaba de chegar dunha viaxe a Dinamarca. Fomos 3 rapaces do instituto, fomos a practicar inglés. Estuvemos con outros rapaces de outros países, falamos moito, bueno, pasámoslo bastante ben. Así que foron vacacións, máis que traballamos pouco. Bueno, despois dun curso así, unhas vacacións así no estranxeiro non está mal, non? Claro, veñen moi ben, xa estábamos desexando. Pero non é o que parece, aínda que fose a mellor nota, hoxe coñecemos algo máis deste mozo. Bueno, eu estudio así o que vexo que teño que estudiar. Son moi desordenado, pero bueno, parece que van salindo as cousas. Bueno, desordenado sí, pero na cabeza quedanche, non? Sí que queda un pouco, pero bueno, a ver se podo cambiar para o ano que ven. Eu penso que non vai ser tan fácil a partir de agora. Bueno, pero dedicarlle moito tempo ou normal? Non lle dedico demasiado. A ver, dependendo do examen estudio máis ou menos. Pero que sei, a min decíame que tiña que levar as cousas ao día, pero eu non as puden levar. Intentei, pero non fun capaz. Así que, bueno, eu estudiaba uns días antes xa, poñame a estudiar e estudiaba todo xunto. Despois deste gran premio, é Diego quen lle pon nota ao IES Lama das Quendas, onde rematou este ano. Pois eu poñolle moi boa nota, eu estou moi contento co instituto. E non o digo por dicir ou nada, Tive profesores moi bons, axudáronnos moito a todos e viuse porque, bueno, a selectividade este ano foi difícil, pero saíunos ben, eu penso. Pois parabéns, tanto ao centro pola boa formación como a Diego por facelo así de ben.